amadísimo público, señora condesa, ilustres espectadores, gracias, gracias. Con estas palabras dá comezo a obra teatral de Luisa Villalta, Concerto para un home só, que hoxe cobrará vida convertida en ópera de cámara neste emblemático Teatro Colón da cidade da Coruña. No nome da presidenta do Consello da Cultura Galega, é un placer darlles a benvida ao xa tradicional Concerto das Letras Galegas, no seu número 14, o que o Consello da Cultura Galega pon en escena cada 16 de maio nas vésperas do noso día grande. Enviamos un agarimoso saúdo a aquelas persoas que nos siguen en streaming na página web do Consello, nas plataformas de A Galega e para aquelas que nos verán mañá na segunda canle da TVG. Non esquecemos, por suposto, o noso agradecemento pola súa colaboración ao personal do Teatro Colón, ao Concello da Coruña e á Corporación Radio e Televisión de Galicia. Onda nós nunca pasan os trens, só chegan ou parten. Por iso, tamén somos nós a nosa última estación, o noso amor definitivo. Esta última estación, este amor definitivo, é para Luisa Villalta a Coruña, cidade que a viu nacer e máis morrer prematuramente. A poeta, que homenaxeamos este ano 2024 co Día das Letras Galegas, evoca no seu poemario póstumo, en concreto, a súa cidade, a cidade alta. Tatuada na pétrea pel do mar, non como un canto baleiro á beleza atlántica, senón como unha reivindicación das vencidas. Polos seus versos transitan os barrios populares de Lavañou, Monte Alto, a Grela, o Peruleiro, o Gurugú, os Mallos, a Gaiteira ou os Castros e, por suposto, a denuncia social e crúa que nos interpela dende as páxinas do Papagaio. Por iso, hoxe estamos aquí, na Cidade Alta, onde ela entrou en contacto coa música, inicialmente como inte da man dos seus pais, logo como estudante no conservatorio, onde acadou o título superior de violín, e posteriormente como intérprete, tanto na Xove Orquestra de Galicia como no grupo Escaino. A música, inseparable sempre da súa palabra, non podía faltar na súa grande homenaxe. O concerto que hoxe nos se convoca será unha viaxe a través das melodías que tocarán os nosos corazóns e está protagonizado polo grupo instrumental Siglo XX, con Florian Blasi como violín director, Daniel Mosquera como baixo barítono e Xosé Barato no papel do criado. O programa inclúe a música de dous compositores que Luisa Villalta admiraba, Vivaldi e Bach. Este último nunha obra de estrea que nos agasalla o compositor albanés Edmund Boaralla, xa coñecido na cidade da Coruña. Tamén son ben coñecidos aquí o noso baixo barítono Daniel Mosquera e o seu irmán e compositor da obra de estrea absoluta Federico Mosquera. Este último, a encarga do Consello da Cultura Galega, creou a partitura de Concerto para un home só, monodrama para baixo barítono, violín e grupo instrumental sobre texto teatral de Villalta. Asistiremos á estrea dunha posta en escena ambientada polas iluminadoras As 2:00, onde a primeira parte é unha sorte de abertura da ópera na que o protagonista escoita un concerto privado na súa casa antes de erguer a súa propia voz no monólogo operístico. Nel establece unha conversa co violín, o seu alter ego, no que aborda o enfrontamento entre a realidade e a fama, a gloria, o medo ou a envexa. Un conflito existencial convertido por momentos nun delirio entre o real e o imaginario. Trátase, pois, dunha cuestión de plena actualidade, como era Luisa, unha muller comprometida co seu tempo. Sobre o escenario desfilarán, pois, o teatro, a música, o outro lado, a poesía, a cidade alta, Bach, Vivaldi, o violín, o compromiso social. Estará presente Luisa Villalta. Será ela quen teña a última palabra desta presentación.
Se o principio foi a palabra, antes dela foi o son, e despois o entendimento e transmisión da súa melodía. E is a música, que brota como o río da existencia, e a palabra, que interpreta o seu ritmo como unha danza ritual arredor do lume da intelixencia. Ou, como di o noso home só, o artista solitario na única compaña dun violino sen cordas. Non, por favor, non aplaudan, de momento. Isto é só o comezo. Só lles pido unha cousa. Abandonen as súas propias vidas, esas grises insistencias en sí mesmos, e acompáñenme nesta miña aventura. Serán un só comigo que, como ven, estou só. Señoras, señores, agora comeza o verdadeiro espectáculo.
amadísimo público, señora condesa, ilustres espectadores, gracias, gracias. Un lamentable accidente, tan inoportuno como inexplicable, fa imposible o meu concerto de hoxe. Non podo dicirse Deus o Nemo, quizás todos ao tempo, disputándose a miña alma, reventaronme as 4 cordas do violino. Por tanto, vexome na obriga de pedirlles disculpas e suspender esta actuación, a que había de executar a partida número 2 para violino só de paz, como lles tiña prometido. A promesa, non obstante, fica de pé para outra ocasión, en agradecimiento e correspondencia aos señores condes, a súa hospitalaria amizade, a súa benevolencia e apoio, para con este humilde artista que percorre o mundo con ese violino e o seu talento como única bagaxe. En fin, máis nada. Reitero as miñas disculpas, espero poder complaceros en breve. Moitas gracias. Querería facerlles unha confisión, e me tan difícil deixar a escena. Preferiría seguir aquí, todo tan fermoso. Come orfo, inútil, e iso non pode ser. Un artista ten sempre un deber que cumprir e poñer ao servicio do público todo que leva dentro. Creo que esta é unha magnífica ocasión. Pero agora falo eu só sen violino, o artista só, o artista nu. Mirante mi, o que son realmente, o que sinto,
todo que son capaz de transmitir. Pero, con toco se interese e a sua colaboración, vexo que asenten o que vale estar entre amigos. Bebamos todos, brindemos por iso e disponamos os nosos espíritus para este fraternal momento. O la arte e o seu poder de comunicación universal. Por Johann Sebastian Bach, pai da nosa música, para que nos guíe e axude a traspasar umbral da verdade. Para iso estou aquí, con os en violino, o artista, sueño sagrado de verte transportar a verdade. Até vostedes, transformarme nera para vostedes, e ofrecerlle no instante a nosa comunicación. Brindo tamén por vostedes, amado público. Estas son as reglas que debemos cumplir como día e a noite. Eu son brillante, activo, e vostedes pasivos, escuros, anónimos. Vostedes verme, eu non os vexo. Un gesto, un son, un silencio apponga. Non, por favor, non aplaudan. De momento, isto é só comezo. Só les pido unha cousa, abandonen as súas propias vidas. Esas crises insistencias en si mesmos, e acompáñenme nesa miña aventura. Serán un son conmigo que, como ven, estou só. Vostedes non viven, precisan de viver unha vida llena como a miña. Pagan por iso, e pagan
canta comprime alma. Pensei, andando fino por aquí, che non tegna alma. Che a bendina devo. Non era mai idea, non, tampoco è tan extraordinario, che no vende algo en esta vida, mesmo alma, puede ser a un demo, a una idea, a una mujer. Pode agardare perché andamais por ella. Se devo pregare tutta se vida arde, por un preso da mia alma, iria me solucionar accidentes como de hoxe. Agarden un momento. Oh, cosa dovevo, che in poco eu. Como non me dava conta, son eu recordo isto, todo está aquí, iso é a música, como o coñecimento, un recordo clarividente, un recordo. Eu dubido sempre, non podería dicer con certeza, onde comeza imaginario e onde acaba o real. Eu era xove, case neno, e vivía en paz porque aínda non perdera alma. Entraba na idade adulta por a porta grande, sen eu sabelo. Pero era eu, quen tocaba era eu, e non son tocaba, reinaba deste escenario, orquesta, a miña corte, o público, os meus súbditos.
éxito tras éxito. Hubo momentos en que me sentí impalpar a gloria, callemados dedos. Eu tocaba deixando venir, como se perdese a vontade. Era como se un ancho montero voase a meu redor e ao pasar me rozasse coa ponta das asas. Tocaba para el sembero, sen saber si existía o era un sueño. Allí estaba, fermosa, como a primavera. A sua simples presencia era un'afirmazione de mayor belleza, ta che atingiron nunca sonidos e as palabras. Era mia lingua spasivo, mais docemente redemptor do Deo, mais despanido. Mirámonos, se por fin vina luz o primeiro instante. Si esa luz a que nos cega ao nacer, a que nunca logramos volver. Estoy naciendo, morrendo, tan parecidas han ser las tuas cosas, que se confunden fácilmente. Dime qué eres, dime por qué traes tanta luz nas mans, los hoyos e a tena sombra. Non mo digas, prefiro non saber nada para comprenderlo todo. Paréceme que isto mesmo xa pasou en outra parte.
Excelente representación. Artista que ama y sufre por todos. Tempo de ficar impasible diante de tanta ternura. Hipócrita, dime, dinos a todos, se verdade todo que dices. Anda, dinos, se todo hizo, sentíalo de veras, o era un engano, mais do teu oficio. Onde estás ti realmente? Dime, ¿dónde está tu alma? No lo sabes hoy. Brindo por ti, por la tua música, por tu público, por la tua vaidade. Ah, perdón, era verdade. Oh, la verdad entonces. Brindo también por la tua musa, esa encantadora señora que te seduce y te promete reina de comedia, los únicos que mereces. Anda, corre detrás de ella, pero ten cuidado que cobra muy polvo. Encaro, ¿dónde está verdad? La reina, la mía. Eu sono un país, forma parte del mundo real, donde esa maravillosa estupidez
silenciosa existencia. Ensoña que no he soñado. Saben por qué? Porque non è che ne subirai e facer as cosas que se deben facer. Era todo un engano. Ustedes créanlo, pero non era un artista. Era un estafador que pretendía criar un mundo irreal con sus artimañas. Era un estafador que triunfaba con su falsidad hipnótica mientras la verdad ficaba. Non hai di che, sto bailando tua mia propria sombra. Oh, todos somos sombras que bailamos con sombras. Bailen, bailen todos. Oh, soy yo, señor conde. ¿Cómo está, señora condesa? Señoras, señores, agora comeza o verdadeiro espectáculo. Prepararei o baño para o señor. Ai, por favor. Cóllase a min, anda. Ai, con cuidado. Permítame unha suxerencia. Debería vostede tomar clases de violino. Un melómano tan exquisito. Beber menos. Casar. Un home como vostede debería saber que a vida non é para vivila só. Non se poden pasar todas as noites